Bueno, seguimos nas brétemas, estamos con Dudecán, un grupo formado por membros de outras bandas. Por exemplo, de onde vides? Hai xente que vende Cógito, de Ameba, Fanfarria Tricardia, Hex. Hex, Grupazo do Valmiñor, espectacular. Cales siguen activo de todos estes? Ameba siguen activa, Fanfarria tamén, Cógito xa non, e Hex? Non, Hex non. Porque son ex, pero pode haber un futuro. Sí, pode haber un futuro. Bueno, sodes unha boa tropa. Como fixechedes para xuntarvos? Vos coñecichedes e naciu este proxecto? Eu creo que máis ou menos o que pasou é que, como nos coñecemos todos, pois nos íbamos unindo pouquinho a pouco, pois nos apetecía pois un instrumento máis por probar, a ver que tal queda, pois como eu, que foi unha voz máis así de repente a ver como quedaba, quedou ben e quedei, e así cos outros instrumentos. Bueno, entón dentro dun aniño seredes o doble, non? Polo menos. Que va, que va. Bueno, costa, imagínate. A cadrar horarios e todo é complicado. E bueno, empezaxedes máis centrados no rollo ska punk e tal. Agora que vos metades tamén con funk e outros estilos, debe ser a incorporación de nova xente ou...? Sí. A ver, o ska máis que nada era porque os membros iniciais eran os que viñan de Cógito. Logo foron sumándose pois os máis xóvenes e tal, como este pedello de aquí, que foron uns poucos que integraron este estilo de música así máis actual. Bueno, como que queredes seguir crecendo, entonces que estilo queredes meter máis a maiores para aproveitar e facer público, que toque? Sí, eu penso que non nos queremos atinguir a un estilo solamente. Claro, misturar máis por sí. Eso. Sí, tirar polo, non sei, a música fusión, un pouco intentar facer mensaxes en galego, pero intentando misturar tamén as músicas de todo o mundo, das influencias de cada componente da banda, intentar facer algo así, non sei, de algún modo internacional. Falando desta mistura, ¿no? Ska e punk, aquí na Galiza faise mogollón, pero xa estilos como funky non hai. Xa tuvechedes varios concertos. Que tal respostou a xente cos temas que tiran máis por estes estilos? No, co funky bastante ben. Sí que é certo. Claro, bailoteo. Claro, sí que é certo que o ska aquí tira moito máis en canto a festivais, sobre todo, porque bueno, sempre o rollo do pogo, non? A xente que se move, empurra e tal. Pero bueno, aínda así, co funky, bueno, ten o rollo ese, non? É bailongo e tal. Sí, con algunhas letras en galego, bueno, hai algunha en inglés tamén, pero vale. A xente o recibe ben, bastante receptiva co rollo. Gusta a novidade, eu creo que gusta a novidade. Sí, no, sempre o mesmo tamén. Sí, eu creo que iso o que máis nos caracteriza, non? Que somos unha banda en galego, pero que non é o ska de sempre, non é, pois, ni siquiera o funky de sempre, porque como é unha mestizaxe, como nos decimos, sabes? Creo que iso tamén atrae bastante a novidade. Bueno, pensades metervos no estudio, a gravar algo, para que a peña poida escoitarvos na casa, xa que de festivais ainda non estades en todos, sí, para que a xente vaya. Sí, no inverno pasado gravamos unha pequena maqueta que empezamos a mover, pero ahora, a finais de novembro, decembro, vamos a gravar un pequeno EP, xa cos temas novos, con este rollo distinto que queremos facer, e para o verán que ven, en primavera, facer unha gira por salas, e o verán que ven volver a estar nos festis. Este verano fixemos 5 ou 6 festivales, foi un pero bo inicio. Pero primavera, en verán é mala época para salas. Sí, en primavera salas, e no verán esperemos que salgan os festis como este ano. Bueno, pois desexarvos moita sorte. Eu, por exemplo, ainda vos vou coñecer hoxe. Disfrutade cos temiñas para coñecelos. Now
Yeah.